Comeza unha nova época. Unha época de liberdade. E todos saberán que 300 programas do Voltas co Prato chegaron para revolucionar as cociñas de Galicia. Benvidos, señoras e señores, ao programa 300 do Voltas co Prato. E se aínda non nos seguides nas redes sociais, por favor, tedernos que seguir. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe tamén neste programa 300 é que farán dous soldados cociñeiros maravillosos. Que pasen, por favor, Xulio Xerxes e a raíña Begoña Gorgo. Un aplauso para eles. Vamos, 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 vamos. ¡Qué fantasía, eh! ¡Qué escudo! ¡Compañeiro! Sí. Cal é o teu oficio? ¡Cociñeiro, señor! Non lle valeu. Compañeira! Cal é o teu oficio? Cociñeira, cañotas. Non me dar medo, igual. Son Leónidas, non cañotas, só. Ah, Leónidas. Cañotus. Cañotus. Bueno, trouxemos os mellores soldados para esta batalla épica do programa 300 que nos propón a nosa queridísima Bea de Sigüeiro. Boas tardes, chamome Bea, son de Sigüeiro e hoxe estamos de festa. Felicidades a Voltas co Prato, número 300. Vou vos pedir unha receta guerreira e vai a ser da película 300. Vai ser unha música. Vamos facer unhas berenxenas en laminas frito con sal e aceite e reservo. Vamos picar unha pouca cebola con cenoria, vou pochar, engadolle uns tomates. Logo frito carne picada, engado salsa, tomiño, viño, caldo e deixo cocer a temperatura así suave. E logo fago unha bechamel. E logo vou montar capas. A carne, a berenxena, boto un bechamel con un pouco queixo. E logo eso meto no forno e a 160 grados a 20 minutos. Vémonos logo. Vai haber sorpresas. Veña unha guerra pa festa. Unha guerra gastronómica hoxe no programa 300 da Televisión de Galicia. Don Xulio Xerxes, que vas facer? Pois mira, a min como a musaca gusta moito. A musaca? A musaca, pero para a guerra levar o tupper é un pouco complicado. Complicado, sí. Entón vou facer un bocadillo grego, que é un giro. Un giro. Vou facer un giro. Un giro. Un aplauso para Xulio Mato. Un giro, que é como unha especie de pan de pita. Sí? E vai recheo con este... Con un montón de cousas. Ti vas ir á guerra con isto? E vou a guerra con isto porque isto, inda que parezca que é endeble, corta que flipa. Vas ir con isto, con isto non matas nada, Con ni te isto é, sí, é un... Isto é para lanzar, é un frisbee, non? Un frisbee. Asesino. Bueno, un giro é o que vas facer ti, non? Un giro. Que despois explicaremos ya a xente o que é... Giro. Vale, despois explicaremos ya a xente o que é o giro que vai facer Xulio Mato. Begoña Gorgos, que? Que pasou? Eu vou facer, mira, igual que podíate espetar a ti que eres un animal, vou facer un espeto. Pero ti, escoita. Sou Blacky. Como se pode coñer o escudo con tanto estilo? Non, coño. Fixademos na casa como se pode coñer o escudo. Mira. O sea, isto é ter moita clase, estilo e elegancia, entendedes? Para matar, levántome cedo. Entón, vou con tranquilidade. Bueno, entón vas facer un espeto. Vou facer un espeto que se llama So Blacky. Como? So Blacky, ou algo así. So Blacky con perdón a todos os griegos, que seguramente que estou falando fatal. So Blacky. Así se escribe e así o pronuncio. So Blacky. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos hoxe, creo que cociña grega, máis ou menos. Polos 300 programas do Voltas co Prato marchamos con Xulio Xerxes. Amola, veña. Bueno. Vou deixar isto, por si non vai ser... Mira, teño por aquí material. Collesmo ti. Aí, mira. E con isto aguanto, con isto estou. É buenísimo, casco líbrate dunha pedrada. Con isto estou, veña, va. Bueno, mira, vamos a empezar... Contame. Mariñando o noso polo, vale? Ajá. Mira. Polo vou cortar en tiras e voulle botar pemento doce moído, allo en pó, un poquinho de sal, mostaza, como era? Cilantro. Pero cilantro como é? Coendro. Coandro. E zume dun limón, vale? Veña. Entón, vamos cortar primeiro de todo o polo en filetes finos. Vai moi especiado, claro. Claro, a cociña grega é moi saludable porque as especias, inda que se creen ao contrario, son moi saludables. Xulio estivo en Grecia ainda non fai moito. Sí, e comín un giro. Comiches un giro, estaba bo. Moi bo. Sí. Merecía a pena. Sí, gustoume moito, sí. Vai estar máis bo ese giro ou o teu? O meu.
Mira, era de polo tamén. Aquí, a variante turca, coñecémola máis que é o kebab. Ah! Vale. Acabáramos. Que pode ser de cordeiro, de tenreira. Acabáramos, seguro así, O grego pode ser, sobre todo, máis común é o de polo, porque é o máis... Eu chamo-lle o reventastómagos, o kebab. O kebab, sí, depende das salsas que lle botes. Claro, depende das salsas que lle botes, No, pero pois está esta tan versión rico. grega é máis levadeira. Está máis rico eso. Buah, que gusto dá. Mira, Sí, na batalla non hai onde parar a dormir unha siesta, entón ten que ser comida lixeira. Xa. Si das comido. Estás comido, das. Sí, sí. Ti irías á guerra por mí. Mira, e despois vou facer un pan de pita, que é o que vai ser un... No. Ti irías á guerra por mí. Eu, por ti vou ao fin do mundo. En serio? Como un peulló. Como yo. Si aguanta, si me escacha. Bueno, pan de pita decías, non? Sí, vou facer o pan de pita, que é ese pan plano. Ah, que me encanta. Que se pode facer ou ben finiño para envolver, ou ben un poquinho máis grueso para rencher. Vale, Entón vou facer para envolver, vale? Vou facer tamén a salsa típica grega de yogur, que é o tzatziki. Como? Tzatziki. Tzatziki. Sí, que a que me fala por aquí de ser disléxica, está dicindo chachaki. Tzatziki. Tzatziki, que é unha salsa de yogur con pepino. Salsa tzatziki para o seu giro. Sí, que leva un pouquiño de limón, de pepino, pementa e yogur. Home, yogur, se non leva yogur algo grego, mal asunto. Grego, por suposto. Yogur grego. É un poquinho máis cremoso, ten máis contenido en grasa, pero pero está rico, é moi rico, Que rico está o yogur grego. Por certo, mira, se a xente da casa non ten moito máis que facer que nos chame. 664-483419, chamade ou a voltas co prato, teléfono do programa. Hoxe, programa 300, queremos saber, pois se algunha vez cociñastes algo tan pouco habitual como que facemos hoxe. E repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Marcho... Que queres, decirme algo? Claro, que botei sal, allo en pó, pemento doce moído e o zume de limón, vale? Vouche dicir unha cousa, Xulio poquinho de Mato. mostaza, Como líder desta compañía de espartanos, non me interesa moito o que estás facendo. Marcho con Begoña. Moi ben, boa suerte na guerra. Vamos. Begoña, reina. Que tal, como estás? Menudas latas de mexillós te cometes este inverno, Estás tocho de latas, Jesús. Mira, sonan ben, Sí. Claro. Parezco dos teus, dos do entroido. Como son? Os da tua terra. Cigarróns. Cigarróns, iba a decir, por si acaso decía peliqueiros, se decía algo que non pasa debía. nada, que son do lado Cigarróns. É verdad, son como os cigarróns. Sí. Que guai, estou encantado cando me poñen así, verdad? Podo agardar pa entroido. Sí, podes vir. Ou pa unha despedida solteira, pareces un boi. A ver, que vas facer ti entón? Mira. Ai, Dios mío. Como que hai de dormir? Que vas facer? Vou mariñar un polo. Vou facer unha espetada. Xa che dixen que vou facer unha espetada. Vale? Nunca viches a un rei tan con esta pose como a mí, Sí, tú pa guerra tamén pouco valías. Como que non, Eu podría estar na retaguardia ali tirado. Esperando que volveras ti reventada. Eu vexote tocando a trompeta. Tú. Bueno, a ver, ten moitísima cousa, non? Teño moita especie, porque é unha cociña bastante especiada. Correcto. Vale, é moi mediterránea, moi de verdura fresca, de queixo feta, de aceituna de calamata. Vale, que fixen? Aceituna de calamata, que é iso? É un tipo de aceituna. Sabes que hai moita variedade de aceituna. Sí, pero non sabía que... Este é un tipo de aceituna. Mira, non ves? Non é nin negra, nin verde, é marronciña, e son moi cremosas, ves? Moi cremosiña. Que rico. Esa vamos a usar ao final de todo. Agora vouche dicir o que vou facer. Vou botar aquí o polo. Vale, ves que cortei en cachiños pequenos porque vou facer unhas brochetiñas pequenas. Vale. Para comer, mientras vas correndo, comes unha brocheta. Oi, vai. Iba a dicir, faiche falta, queres? Non me levantes o chiringuito. No, esa non. Os respetos, non? Mira, vouche enseñar, que xa che teño enseñado. Además, é verdad, isto na guerra venche moi ben, porque espétalo un calcaralanza, faz un lume... Sí, podes asar hasta un jabalí aí. Non facía Mira, falta. ves? Vale, sacarlle o nervio ese, como facemos sempre. Que apunta do tenedor, que vai de maravilla, seguimoslo cortando. Vale? E agora vouche dicir as ervas que vou usar. Sí, por favor, porque tes aquí 37.000. Non teño tantas. Pronto es verdad, pero aquí ten ervas, vamos, para poñer en 7 hortas. Este vai ser un polo super especiado, vai quedar super rico. Vale, esas ervas, cuidado, que marcharon as ervas. Mira, romeu. Vale. O que vamos facer é así un pouquiño, pero vamos a picar ben. Despois, menta, que fai a brocheta moi fresca, sí, como sabes, Sí, claro. Perixel. Perixel, que hai en calquera esquina. Sí, pero é moi rico, fa moita tortilla tamén de perixel. Más perixel? Ah, sí.
abundante. Abundante. Tomillo. Moi ben. Así. Eu ripolle así para atrás. Ripolle. Chamas de ripar. Ela como lle chamas? Non sei, eu de facer... Ripar, gústame, Ripar. Ripar, así, cando... Tú pregúntate a alguén que sepa na tua zona Claro, o cando que fai... sacas cara atrás. Claro, que fai. Claro, ripar, pero teño que preguntar ao meu tío, pero gustoume a palabra. Menta ou salvia, Salvia. neste caso, sí. E o orego non tiña fresco, entón trouxen un pouquiño seco. Moi ben. Vale, voulle botar xa un pouquiño de orego. E vamos picar isto moi ben. Mima. Pois eu teño que vir a ver as nosas convidadas, así que vámolas chamar que pasen, a ver se veñen con indumentaria apropiada ou non, que pase Bea hoxe con Mari Carmen. Un aplauso para elas. Olé! Moi ben. A ver, poñemos por aquí, No, por aquí estamos ben aí, Bueno, ahora, ver se están Leónidas, ca súa corte. Aí estamos. Que? Como estades? Ben? Moi ben. Sentidesvos metides no papel? Sabedes que aquí é moi importante estar metido no papel? Sí, señor. Vale, perfecto. Pois entón vamos ver o que está facendo Begoña Corpos. Veña. Arrimádemos pa diante, botádemos pa diante por aí. A ver, aquí vente, pasa. Sí, ao meu Hola, lado. Bea, hola, Mari Carmen. Hola. Que tal? Vides perfectas, Home, mellor que ti veña que viñes cun escudo de plástico. Mellor que ti. Viñes cun escudo de plástico que Que ves sumamos. carlatas das sardiñas. Mira, un pouco de pemento, teño unha picada de ervas e vou facer un pouquiño de un aliño, vale, de pementa, un pouco de sal e un pouquiño de allo, que non dou pelado. Das ou non das? Para mariñar o polo, e un toquiño de canela, que o polo quedaña moi ben. Ostras, sí que me gusta, Vale. teño probado, é verdade, é certo. Sí, queda moi ben, potencia e o sabor, porque sempre parece que temos que usala en doce, vale, pero no mundo oriental úsase moitísimo nas carnes, nos salgados. Teño unha pregunta para Bea. Ui. Non lle estará botando moita especia? E non son de especies, pero bueno. Oi. A ver que pasa. Por viñaches no día marcado. No día, verdad. Hoxe é o día no que case non se usan especies aquí. Verdad que sí? Begoña, A ver que Gorgon, pasa. Raíña. Que lle vou facer? A min gustame moito, a ver que che parece. Eu vou che dar Eso, unha a ver idea. ao final. Así foi Esparta. Con dirixentes como a ti, así foi Esparta. Igual a sorprende. Igual, sí. Igual cambias a Pode historia. ser. Nunca se Mira, sabe. e agora teño machucado, voulle botar as erviñas ao polo. Vale. O que fago aquí é xa acompañalo cun poquinho de aceite, sí, para que nos vaya collendo un pouco de sabor e sal. Aí. E agora vamos a botar este machucado. Vale, pois deixamoste rematando con machucado que llevar botar ao polo e vamos con Xulio Xerxes, que está moi calado e a min apúntame mal iso. Cando está calado Xulio, mala Estou súa. moi concentrado. Me encanta a musaca, A mí tamén. Mari Carmen. Estou encantado con a musaca porque me encanta, pero como a min falame dun plato para ir á guerra, entón dixen, bueno, pues Para ir á guerra. Un bocadillo. Vamos a hacer un bocadillo, non un bocadillo exactamente, pero bueno. A musaca é máis de estar na casiña cos amigos, vale? Bueno, teño aquí o polo marinado xa, vale? Con bastantes menos especias que Begoña, vale? Así que podes estar tranquila. Que ten un pemento doce moído, ten allo en pó, ten un poquinho de cilantro, sal e mostaza, vale? E aquí estou facendo a masa das pitas, que é o pan co que vou envolver todo. Teño fariña, teño lévedo, un toquiño de azucre, un yogur grego e un poquinho de sal. E agora voulle botar un toquiño de aceite de oliva e auga. Entón, agora vou mesturar todo. Isto é un pan moi mediterráneo, o sea, Exacto, por todo o Mediterráneo fan ese pan, países mediterráneos En todos os países que tocan o Mediterráneo, en Grecia, sí. Sí. Entón, mesturámoslo ben hasta que se nos empeza a integrar todo e despois amasámolo. Eso ten que repousar. Isto tería que repousar se tiveramos tempo, pero como non temos, non vai repousar. Ah, vale, vai facer sin repouso, pero... É levadura prensada, o sea, é levadura seca de panadeiro. Vale. Entón, con media hora ou unha hora de repouso chegaría. Se fora fresca, necesitaríamos que duplicar o seu volumen e todo isto, vale? Entón, a historia que temos que estiralo despois moi ben, moi finiño, para que teñamos capacidade de envolvelo. Por se facemos moi gordo, simplemente vamos poder rencher. Eu quero que nos sirva para envolver, como se fora unha filloa gordiña, sabes? Vale. Pois eu creo que chegou o momento no que tedes que dicirme, Bea, fala con Mari Carmen, cal das dúas credes que vos vai gustar máis? Bueno, de momento non tedes moita idea de como van ser as receitas, eu tampouco, Claro. Así que... A ver que me fai aquela, que se sorprende. Non sei, este tamén.
atención ao razonamento, a ver que fai aquela que sorprende. Foi o que dixo, vea, foi o que dixo. Bueno, pois vou pedir que vayades ao sofá dos sufridores e levade tamén a miña lanza e despois chamamos, vale? Moi ben. Un aplauso para elas que están connosco no Voltas co Prato neste especial 300 do programa. 300, Como a película, por eso vimos así, como a película. Xulio, que Xulio non o pillaba. Non, eu Xulio. sou tonto. No, pero non o pillabas. Bueno, mira que masa máis sinxela que xa case está. Hai que amasala un pouquiño para que nos empece a activar o glute e xa estaría. Están nos chamando. Están chamando, increíble que sea un teléfono nesta época, Como? Nesta época que estamos, que xa un teléfono sonando. Sí, verdad. Pero bueno, porque o Troixen eu estou moi actualizado. A ver, Higinio de Ribeira, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Boas tardes. Creo que Higinus en grego significa sano, vigoroso. Ti estás forte. Boas tardes. Non me escoita, creo. Higinus é latín. Higinus, escoitasme? No, Higinio, é Higinio. Xa sei que é Higinio. Non, é Higinio. Xa sei que é Higinio, pero ven de Higinus do grego, que significa sano, forte, vigoroso. Ti estás forte? Eu estou como esa perra. Así me gusta. Como dixo? Bueno, como estás? Sí. Dime. Gracias a Dios, sí. Non te estou escoitando moito, Higinus. Sempre. Non te estou escoitando moito, Higinus, pero non pasa nada. A ver, Atende, o que hai que ter é moral bastante. Que tens que ter moral. Moral bastante. é que non lle estaba escoitando, Xurcho, perdona. Moral teño. A ver, contame, que che parecen as receitas que están facendo hoxe? Pois ben, é unha receta boa. É unha receta boa. E a de Begoña tamén. Mira, como eu vexo todos os días, Sí. casi vexo todos os días. No, os dous para mí son fenómenos. Bueno, vale, eso está ben, sí. Bueno, pois oíches, 300 programas, Higinio, moitísimas grazas por chamar. Sei que facer 300 programas, sei no eu. Moitas grazas por chamar. Xa sabes que podes vir cando queires, Bueno, a que receta vou levar? A que ti queires. A que queiras. Podes inventar a que queires. E non ten por que ser grega, Non ten por que ser grega, pode ser daqui. Vale, pois, se queira así, porque algo se aprende, non moito, pero algo se aprende da cociña. Eso é certo. Un bico grande, gracias por chamar. Igualmente, vamos. Chao. Hasta logo. Xuro que non entendía moito a falar. Porque escoitaba baixo. Sabes, non escoitabas ti que estás mellor dos oídos que a min. A masiña sí, pero a vista peor, Eso é certo. Temos a masiña, entón ahora deixámola tapada, pois eso, media horiña, unha hora, con pañiño de algodón, vale? Deixamos media horiña aí esa masa de Xulio Mato porque hoxe facemos 300 programas, quen contaba, Como guerreiros espartanos resistimos día tras día ofrecéndovos as mellores receitas e hoxe celebramos esta fazaña como mellor sabemos, cociñando. E nada mellor ca un épico menú. Pero, que sabemos nós da cociña grega? Pois máis do que nos parece, máis aló do seu famoso yogur, a gastronomía do país heleno comparte con nós ingredientes moi recoñecibles na nosa lista da compra, como o aceite de oliva, a fariña de trigo, as uvas, o tomate, os queixos ou as patacas. En canto ás carnes, son moi abundantes os pratos a base de cordeiro, polo, porco ou tenreira, ben adobadas e espetadas como a souvlaki de Begoña, en musaca ou na versión máis funcional de Xulio, gyros, co seu pan de pita e a salsa tzatziki. Non sei se diría ben. Animádevos a facer esta viaxe desde a casa e probade as nosas receitas, que xa sabedes que, como sempre, a pesar de que pasen os programas, estarán en @voltascoprato aí penduradas. Vamos con Xulio Giro. Bueno, mira, unha salsa moi rápida. Vale. Temos yogur grego, 150 gramos, vale? Un medio allo moi picadiño. Yogur con allo? Sí, é con pepino. Mira, este pepino, que é como un cuarto de pepino, raleino ben reladiño e botei un pouco de sal. Pa que? Mira, fíjate, para que botara toda esa auga, porque queremos que este sequiño. Entón, ahora, apretámoslo un pouco máis, por se lle queda algo de auga, que pouca lle queda, como ves. Esto, incorporámoslo aquí. Vale. Yogur, sal, allo e pepino. Vale, temos unha salsa super rica, mira. Eu creo que podemos facer a pregunta de concurso. Sí. Xa que estou aquí contigo, non? Por veña. Como dis que se chama a túa receita? Tzatziki. Giro. Pensei que decías a salsa. A receita. Giro. Como? Giro. Facémoslo a de tres, os dous. Como Italia, 1, 2 e 3. Giro. Pois veña, como se chama a receita de Xulio? 664 4834 19, chamade a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Hala, a guerrear.
Estou para ir á guerra ahora, Estás. Estou para ir á guerra, Ser destos alimenta como un bistec. Vamos con Begoña, veña. A ver, eu ofrecéndoche a miña lanza, ti facendo esos espetos tan pequenos. Para que chegan para todos, porque senón a outra era moi grande. Estás ben, Hugo? Sí, estaba concentradísima. Estás concentrada, eh? Sí, estaba vendo como cheiraban as brochetas. Estás concentrada, si cheira ben, a ver. Que cheran así. Oh, que maravilla, que ben cheira isto, eh? Mira que bonitas quedan. Sí, sí. Moi ben, moi ben. Home, claro. Se che vou usar a tua botaches curry por aí, ou... Cóbrame... Botaches curry por aí, ou... No, pero vou usar cúrcuma, o que pasa é que me pode cheirar, ainda que está pechada. No, pero algo me cheira. Que Non tes botaches aquí? tanto olfato, Que botaches aquí? Que botei. Canela. Ah, canela, pode ser. Sí, pois cheira moi ben, cheira moi ben. Pouquiño. Bueno, entón, tes por unha banda os pinchos monos, as brochetiñas de polo. Sí, e o que vou facer agora é a salsa nesta... Cando se me termine de facer, vou facer a salsa aquí de cúrcuma con un poquinho de azafrán. Que pintaza ten, eh? Que pintaza ten. Aí. Que pasada. E aquí un variadiño, non? E aquí fixen un salteado de cebola roxa, puerro, un poquinho de pimento roxo, cabaciña e berenxena, que ali usase moita berenxena. Berenxena, moi ben, moi ben. Igual que fai a nosa convidada, Camusaca. Moi ben, gústame. Sí. Moi guai. Vou repartir cartas, pero vou con Xulio Mato. A ver, vamos alá. Pilar Dobrove, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben. Estás ben, sí. Tedes bo tempo aí ou estás todos días xa un pouco peor? Buen tiempo, pero sopla mucho viento. Xa, bueno, eso pasa as veces en Galicia. Aí no Grove chamanlle nortazo. Nortazo, é verdad, nortazo. Cando ven moito norte, Moito nortazo. norte. Bueno, Pilar, veña, por 50 euriños, como se chama, atención, como se chama a receita de Xulio? Giro. Moi ben, 50 euriños, que van para o Grove. Moi ben, Pilar, pois un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Veis? Veña, Pilar. Chao, quedou sin palabras que a nosa interpretación. A nosa interpretación estou maravilloso. Que é isto? Estou salteando xa o polo, ves? Lume fuerte. Como arretende isto, que pasada. Lume fuerte para que nos quede seladiño, doradinho e crujientito. Oi, arrecende moitísimo toda a mestura que lle fixeches, Mira, como ves. Todo adubo. Que faz, Begoña? Prendille un pouco de lume. Pero prendes de lume a unha tixola sin avisarme. É que despois non me dá tempo. Pero isto que é? Bombeiros de Galicia, por favor. Pero... Begoña. Que che pasa, cañotas? Non pasa nada. Nunca fucheron a queimada. Pero mira como arde. ¡Viva! Pois guerra perdida contigo, Madre mía. Pero que botaches aí? Gasolina ou que botaches? Coñá, un poquinho de coñá. Un pouquiño de coñá. Destilaches a fábrica inteira. Podría destilar, perfectamente. Que barbaridade. Mira, un pouquiño de fariña de millo refinada. Vamos a facer así. Home, se lle das isto a algún soldado... Isto revitaliza. Vai revitalizado para a guerra, vai revitalizado. Un pouquiño de cúrcuma. Mima. Vale? Bueno, mira, isto vai ser espectacular porque arretende moito xa. Xa ule, sabes, ule ben. Un pouquiño de caldo de polo para que nos termine de facer a salsiña. Vamos a deixar a Begoña aquí coas súas salsas. Aos seus inventos non me avisa de que vai prender lume. Nós vamos co público da Voltas co Prato. Veña, arrancamos palo. Vale, teño que ir un pouco... Teño que ir un pouco así, non? A ver, creo que teño por aquí un micro. Deixeme un segundo. Voume sentar no medio das dúas. Porque son así eu. Son leónidas, me cago. Hola, Maricarmen. Hola. Como estás? Perfectamente ao teu lado. Eu tamén estou ben, Alegro-me. Estou moi ben. Alegro-me. A ver, contame, que che parecen as receitas? Que non falei nada antes contigo. Pareceme interesantes. Pero interesantes quer decir que che ben ou non? Sí. Sí? E a ver, Poden sorprender moito. si, sobre todo as que levan especias. Sobre todas as especies. Canto? Esa que me ten... Eu creo que lle ten que meter aínda máis especias para ti. Quedouse corta de especias. Vamos a ver que pasa. Bueno, eu non digo nada. Chámovos en 2 minutos e probades. Veña. Perfecto. Un aplauso para Bea e para Mari Carmen que están conmigo no Voltas co Prato. Veña, álpalo. A ver. Bueno. Están un pouco nerviosos porque nos quedan 3 minutos deste programa 300 e non van chegar...
están nerviosos porque non lles dá tempo. Chegamos. O caso é como cheguedes. Aí está. Pero, O caso é como... Xulio. Mira, eu xa teño aquí o meu pan, que estou aquí facendo o siguiente. Xulio. A ver, farme caso, que non temos tempo. Mira, o pan, unha folla de leituga, cebola roja, un poquinho de tomate cherry, vamos a botar aquí tamén. Sí. Un poquinho do noso tzatziki. Tzatziki. Vale? E despois, por último, este polo que temos aquí. Vamos a buscar os trociños que estén así un pouco máis torradiños. Bueno. E mira, quero que vexas como se dobla para poder comer isto sin que o enemigo doblas para un Aí lado, está. Ves. doblas por outro. Vamos a dar un aplauso a Xulio Mato por esta maravilla que fixo. Un aplauso para él. E agora vamos a pedir a Bea, deixe aí a Mari Carmen a lanza e vente ti xa a probar. Veña, corre. Un aplauso tamén para Bea que está connosco no Voltas co Prato. Veña, vente por aquí. Ai, que tensión, que nervios, porque estamos un pouco nerviosos porque non sabemos se nos dará tempo. Begoña, como estás? Por mira, a brocheta está, o salteado non. Vale, Porque a perfecto. cociña non me Pues vamos a quere. intentar repartir cartiños. Como se chama a receita de Begoña? Souvlaki. Souvlaki. 50 euros en xogo, 664 4834 19. Vente, Bea. Vamos para a zona de probar, vamos para a zona de probar. A ver que pasa. Ai, Begoña, que lle pillou o toro. No, foi a cociña. Pillou o touro a Begoña. No. Sí. No me Pegoulle o digas touro. eso que no. Non pasa nada. Nós Que queremos mira, igual, está vale? aí media trastornada. Queremos igual, vale? Sí. Aí está. Ai. Ai, vai. Que nervios, que tensión. Xulio chegou, Vamos a repartir cartiños. Isabel de Ferrol, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Bea, ti vai probando, ti vai probando. Como estás? Moi ben, e vos? Nós moi ben, aquí cumplindo 300 programas, estamos Ai, encantados. estupendo. Bueno, vamos alá, por 50 euros. Como se chama a receita de Begoña? Pois Souvlaki ou algo así, Bueno, non? dixéchelo ben. Dixéchelo mellor que Begoña, así que tranquila, vale? Veña, un bico moi grande, gracias por chamar. Enhoraboa, un bico. Moitas gracias, A todos, chao. Adiós. Hasta loguiño, chao. Daña Bea, que temos que dar paso aos de hora galega. Pero bueno, que estén tranquiliños, que estén tranquilos agora mesmo María máis Espiño, porque non van probar isto, Agora eles teñen que traballar. Sinto por eles. É o que toca. É o que hai. Probaches, Bea? Listo. Pois imos alá. Despois de probar as dúas receitas deste programa 300 do Voltas co Prato, Invasión á Galega, quen gaña o programa de hoxe? Begoña. Begoña Vázquez! Souvlaki! Begoña Vázquez! Bueno, señores e señores, por outros 300 programas máis facendo receitas para todos e todas vos. Vémonos mañán. Moitísimas gracias, de verdade. Queden Está bueno tamén. coa Hora Galega. Chao, a mañá.